En los últimos años, ciertamente, estamos viendo cómo esta vila está nada más y nada menos que ampliando de forma continuada o su polígono industrial, cómo esta vila se está convirtiendo en una de las grandes capitales de España en el sector lácteo, no solamente por el impacto del leite que se recoge en esta zona, sino por la transformación en forma de queixo de un producto no que Galicia pionero. 46% de todo o leite que se produce en España se produce en Galicia e aquí, ademais, na Terra Chá se está transformando e en Vilalba dunha forma especial. E iso é, sin dúbida, unha boa noticia. As persoas en Vilalba para nós son a prioridade e para iso hai que dar servizos. Melloramos as escolas, melloramos os centros educativos, melloramos o auditorio, melloramos as rúas, os abastecementos, os saneamentos de auga e melloramos tamén a economía a través do polígono industrial de máis de 60 millóns de euros que trasladamos ás familias que se dedican á gandería e agricultura durante estes últimos anos. Vimos a Vilalba, que é a capital da Terra Chá, a presentar respeto. Como estamos?